O Cádiz perdeu no estadio Ramón de Carranza dous valiosísimos puntos diante dun Oviedo que conseguiu impoñerse por dous tantos a cero. No primeiro período, o conxunto local dominou e tivo as millores oportunidades. Esta primeira vai ser finalmente de Quino, quen remata en moi boa posición. Aí está o xogador gaditano, e Viti, moi oportuno, evita o tanto. Eran minutos deste primeiro período nos que o Cádiz controlaba totalmente o partido e creaba esas ocasións de perigo. Xa nos últimos instantes do primeiro tempo, o Oviedo tentou ir cara arriba e Carlos disparou dese xeito. Estamos xa na segunda metade, de total dominio oviedista. Disparo de Lacatus, que rexeita Bárbodi. E a continuación, no minuto 56, o primeiro tanto do partido. O remate de Pirri e logo dos toques dos defensores e Carlos, que remata de cabeza conseguindo o 0-1. Vemos na repetición o disparo de Pirri, o erro dos defensores e do guardameta gaditanos e Carlos conseguindo o tanto. A xogada máis perigosa do Cádiz no segundo período foi protagonizada polo defensor oviedista Luis Manuel, que rematou dese xeito cara a súa portería. Estamos no minuto 62, cando Riera Morro sinalou este penalti cometido por Bárbodic sobre Lacatus. O lanzamento de Carlos significaría o 0-2, que xa sería definitivo. Haremos repetido o lanzamento do dianteiro do Oviedo. Nos últimos minutos, Jankovic tivo varias ocasións para sentenciar definitivamente o partido. Nesa primeira, Bárbodic desviou a córner, e nesta outra, disparo alto do dianteiro oviedista. Ao final do encontro, importantísimo triunfo do Oviedo en Cádiz por 0-2. Guardar unha xornada máis para sumar a súa